Se alguén foi vítima dun amarre, nos pode chamar o quen anda aí. Antes escoitábamos a Llorente, o xogador de fútbol. Xa saben que estes días estamos a falar moito de teorías conspiranoicas, conspiranoides, bueno, unha morea de teorías. Francamente, está moi boga, está en la actualidade, son moitas, non, Raquel? Pois son moitas, efectivamente, volven a estar de actualidade. Nesta última semana, como comentabades, a estrela da selección española volveu ser o foco da noticia e non precisamente polos seus logros deportivos. Marcos Llorente apareceu cunhas lentes amarelas que el di que utiliza en interiores para protexerse da luz azul que, segundo el, resulta tóxica. Pero esta non é a primeira vez que Marcos sorprende con hábitos inusuais. Xa falou da dieta paleolítica, dos paseos a 0 graus en camiseta, descalzo ao mencer. Bueno, aínda que sen dúbida o que máis deu de falar do deportista foi a súa defensa da teoría da rega química dende as nubes. Escoitaron ben, Llorente non é o único que afirma que nos están esperxendo con sustancias químicas para o control da natalidade, para provocarnos enfermidades e mesmo para modificar o clima. E todo por ese ronsel branco que seguro que viron que deixan nos ceos os avións ao seu paso. A ciencia pola súa banda explica que os motores dos avións expulsan uns gases quentes con vapor de auga que, cando entran en contacto co aire frío da atmósfera, se condensan formando pequenos cristais de xeo, e iso explicaría, pois, eso que estamos vendo. Pero esta hipótese está absolutamente en tendencia, aínda que forma parte dunha lista interminable de teorías conspiranoicas, e hoxe imos repasar as nosas favoritas. Unha das máis extendidas ao longo dos anos, ademais, é a de que o astronauta Neil Armstrong en realidade nunca pisou a Lúa en 1969, senón que todo foi unha pantomima da NASA, un segredo que a CIA se encargou de protexer durante medio século. Pero atención que o asunto va máis lonxe, porque hai quen cree que directamente a Lúa non existe, senón que se trata dunha proxección. Non sei que lles parece esta idea. E se esta vos parece mítica, pois a seguinte xa nin vos conto, porque, atención, dos creadores de A Lúa é falsa chega ás súas pantallas A Terra é plana. Nos últimos anos, o terraplanismo, esa crenza que afirma que a Terra non é esférica, senón que é plana e inmóvil, propagouse por todo o mundo, incluído tamén o noso país, non é algo que nos toque lonxe. No último semestre desenvolvéronse varios eventos terraplanistas en salas de cine en Barcelona e en Menorca, por exemplo. A ciencia falou unha vez máis e demostrou de moitas formas, pois con satélites como estamos vendo, con viaxes alrededor do mundo, con imaxes dende o espazo, medidas de curvatura, de 1000 maneiras, que a Terra é aproximadamente esférica. Pero bueno, que saberán os científicos, non? E xa rematamos e facémolo coa miña favorita, a ver que vos parece esta, a teoría de que algúns famosos non morreron realmente. Esta asegura que algunhas celebridades finxiron a súa propia morte pois para escapar da fama, dos medios de comunicación ou de problemas persoais que tiñan e que agora siguen vivas en segredo. Entre os casos máis mencionados están o de Michael Jackson, o de Elvis Presley, Kurt Cobain tamén, por suposto a mítica Marilyn Monroe ou Lady Di, a princesa Diana. Pero atención, porque tamén se mantén esta teoría á inversa. Por exemplo, hai quen asegura que Paul McCartney dos Beatles morreu en 1966 e foi inmediatamente sustituído por un dobre idéntico. E hai outra ainda máis recente que afirma que a cantante Avril Lavigne faleceu e foi substituída por unha dobre que se chama Melissa. Desta volta, poñenlle nome todo. As investigacións oficiais non apoian ningunha destas afirmacións, pero as redes sociais están cheas de supostas imaxes que a xente considera probas suficientes para que quede isto demostrado. Bueno, dende logo a crenza de que os poderes enganan a cidadanía é tan antiga como a propia sociedade, pero é certo que a aparición de internet e das redes sociais axudan un pouquiño a súa popularización e a súa difusión, así que, amiguiños, moito ollo con dar credibilidade a todo o que lemos por aí, Juan. Dende logo que sí, grazas, Raquel. O que pasa é que estas cosas sempre dan para falar, porque un falar por falar, non sei cal é a vosa teoría favorita. No, eu volvo de sempre. Eu creo que non debemos xogar con estas cousas. É dicir, que parece increíble, pero Raquel fixo un bo resume, pero, por exemplo, as porcentaxes... Parece increíble que están estas teorías, non que Raquel fixera un bo resume. No, fixo un resume moi bo, eso sempre o fai. Pero quero dicir que son increíbles os datos en porcentaxes que se dan da xente, por exemplo, no Estado español, que cree nisto. Sí. Por exemplo, cando... Recordo cando foi reelexido Trump, para que nos resultara máis digerible os europeos, decíanos que, claro, é o mesmo país que cree que Elvis Presley está vivo. Sí. É
decir, ollo con estas cosas porque son... E aparte que poden evolucionar a posicións... Mira, esta mañá hai un informe de Amnistía Internacional que en Ghana, en África, hai unha superstición que calquera cidadán di que de repente, se morre un fillo, di que soñou que era Bea, por exemplo. Entón, a partir de aí, Bea, o que sinale ese cidadán, pasa a estar internada nun campamento horroroso, que é un verdadeiro campo de concentración. Quer dizer que as supersticións, se xogamos con elas e non as paramos, pódense volver un perigo, en todo caso un empobrecemento da xente. Pero por que agora que temos todo acceso a información no mundo no que vivimos, por que agora que en teoría deberíamos de saber moito máis, proliferan máis estas teorías? Pero que máis información non quere dicir máis entendemento. Bueno, sí, é certo, Por revés, non? Canta máis información tes, moitas veces aturullaste. Bueno, sí, te podes aturullar con moita información, pero está claro que a Terra non é plana, non? E cancho dixo? Bueno, pois todos os estudos científicos dende hai séculos e séculos e séculos. Eu non vin se é plana ou é redonda. O enemigo estaba dentro, que Eva Iglesias tiene... Eu ando recta, non ando Pero imos ver, en é como curvatura. cando se dixo aquí nas aldeas toda a vida que as culebras tirábanse nunha avioneta, que había avionetas que se dedicaban a tirar culebras. E a mentira. Nunca escoitaste. Non, eso? me dicir que é mentira. Pulgas, e piollos para os nenos da escuela. Outra máis. Teño unha puntería, os piollos que tamén me diga de estudio. Hai outra lenda urbana que di que nos incendios forestais teñen aparecido submarinistas. Entón din que Iso é buenísimo. cando os avións van ao mar coller auga, que algunha vez levaron un submarinista e logo o botaron ali no Monte Queimado. Pero, Eva, non debes creer nesas cousas. Bueno, ou sí, cada un Unha cree. chica como a ti non debe pensar nisso. Vou facer un amarre. A mí o que me parece alucinante é que... Si ter 7.000 euros damos a min, non nos andes a malgastar por aí. Eva, e das teorías que din que algúns famosos están vivos, por exemplo, Elvis... Roberto Vilar está vivo, por exemplo. Sí. E hai tempo que morreu, Galloso, que pode ser unha Que inteligencia pensaste artificial. disto? Pero, pois, e por que non? Por que non? O sea, eu non fun ao enterro Claro. para saber si... Non o biches. Ah, e cando vas a un enterro de unha persoa coñecida, como sabes que morreu de verdade? E sabes que vai dentro Está da aí caixa? na caixa, non? Vexo ali no tanatorio. Esbrancuxado. Donde Tiveron ves? esbrancuxado e dis... Que No, agora escaparate ese onde che poñen. Agora tapan a todos, para que non... Miras o escaparate e despois dis ti, pois aí vai, José, marchou. E Enterreino... como sabes que era José e nun boneco de cera que puxeron aí? Bueno, porque máis ou E menos... cando cerran a persiana, a ti quen che di que non cambian a José por outro. Ah, Cerran a persiana e Vale, ti que se nos meten... poñemos a pensar locuras... Se nos poñemos a pensar locuras, xa cerramos o A debate. mí o que me parece increíble é que sigan pensando que Marilyn e Elvis Presley están vivos Home, aínda, porque ahora xa sería por nos unha cuestión de enterros, edad. tanto Quero nos decir, enterros como terían que así. ser inmortales. Mira, tanto nos enterros como en incineracións hai un rito, un mecanismo, un protocolo previo a que leven o ataúde ou a que queimen o ataúde que os familiares pasan un momento, destapan o cadaleto para recoñecer e asegurarse. sí, bueno, dancha opción, eh? Danche a opción, pero bueno, normalmente na familia sempre hai algún valente que o fai, pero que hai esa seguridade, Eva. Eu teño moita curiosidade por Hai saber que o que facer pensa todo isto Eva por traer a das Eva estelas dos Iglesias avións. o Dime, rego. das estelas dos avións, que pensas que... Que? Sí, que teoría tes? Eso é o tubo de escape do avión que vai botando queroseno. Ou seja, non crees ningunha teoría conspiranoica neste sentido, non? No, mira como isto, eu nunha época tive un erro na miña vida que foi presentarme ás eleccións de presidente da Sociedade de Autores e estaba buscando xente para que me acompañara na candidatura. E unha vez estaba con unha cantante que é coñecida, non vou dicir o nome, e falamos... Pero que se chama? Non vou dicir o nome. Estábamos falando todo moi ben, e tal, e acabamos a conversa, estábamos nunha terraza e dixo, mira eso. E era unha rega destas no ceo, e dicía, é que nos están fumigando. Razón pola cara abandonei a miña campaña electoral con aquela muller. O sea, que menos o pensas pode ter unha ignorancia deste tipo. Además, tolos houbo sempre, home, pero... Eu o único que non estou de acordo tamén é que digan que este señor foi o primeiro, o do Bandeirón, o que iba paseando pola lúa, que foi o primeiro en chegar. O primeiro en chegar foi o cámara, porque aí había alguén grabando que ese home estaba chegando á lúa. Esa é outra. Quen estaba grabando ese señor? Donde estaba posta esa cámara? Incluso Alguén tuvo díxose que que foi gravar. a Estaba na Stanley cárcel. Kubrick que preparara toda esa escena.
Nunca pensaron niso, Quen Que decía non que era grabou? unha película Que non encargada grabou? a Porque Kubrick. temos Sí. imaxes. Sí, señor. Bueno, miña avó morreu pensando que nunca se chegara á Lúa. E Pois ao ti, mellor Antón? Eu creo que sí, creo que sí. Ti crees que si o aire da bandeira e todas estas cousas, Esas cosas que non teorías... sirven para demasiado, como chegar á Lúa, pues sí, Que lamentablemente. aire da pasa. bandeira, de que falas? Que se te das conta na imaxe de, mira, aí vai, para empezar, o paisano, o lunático, vai paseando e parece que vai camiñando, aí non hai gravedade. O sea, non hai ausencia de gravedade. Depois a bandeira de Estados Unidos bandea. Entón, ali decían, non hai aire, como vai bandear a bandeira? A mellor ese día había temporal, ti Eso que xerou sabes? moito, si, viña o aire de riba. Xerou moita Pero controversia eso americanos porque pusieron decían... yo el ventilador para que quedara máis bonito. Mira esa Pues bandeira entonces, o bonita. instalador de ventilador malo cámara chegaron Chegaron antes co antes. paisano. Eso Pois non vou cabe. contar algo que tamén vai xerar controversia, porque o Samaín está a exportar